Con tango son tres. Texto de Justin Richardson e Peter Parnell, ilustrado por Henry Cole. No centro da cidade de Nova York hai un gran parque onde aos nenos lles encanta xogar. Chámase Central Park. Ten un estanque pequeno onde poden navegar os barcos de xoguete, un carrusel para cabalgar no verán e unha pista de xeo para patinar no inverno. Nese parque grande hai un zoo, e cada día todo tipo de familias van a visitar os animais que viven ali. Mais os nenos e os seus pais non son as únicas familias que hai no zoo. Os animais tamén forman as súas propias familias. Hainas de osos pandas vermellos, con nais, pais e osiños vermellos peludos. Hai monos papá e monos bebé. Hai familias de sapos, de tucanos e tamén de monos cabeza de algodón. E na casa dos pingüís hai familias pingüíns. Todos os anos, pola mesma época, as rapazas pingüín comezan a fixarse nos rapaces pingüín, ao mesmo tempo que eles comezan a fixarse nelas. Cando unha rapaza e un rapaz se atopan e se gustan, fanse parella. Na casa dos pingüíns había dous pingüíns que eran un pouco diferentes. Un chamábase Roy e outro Silo. Os dous eran machos e facían todo xuntos. Facíanse reverencias, camiñaban xuntos, cantaban o un para o outro e nadaban xuntos. Alá onde ia Roy, tamén ia Silo. Non pasaban moito tempo coas rapazas pingüín e elas non pasaban moito tempo con eles. En vez diso, Roy e Silo gustaban de enrolar os percozos un ao redor do outro. O seu cuidador, o señor Gramatzai, fixouse neles e pensou, deben de estar namorados. Roy e Silo vían que os outros pingüíns construían os seus fogares, así que eles tamén construíron un niño de pedras. Polas noites, Roy e Silo dormían xuntos alí, tal como facían as outras parellas de pingüíns. E polas mañáns, Roy e Silo espertaban xuntos. Mais un día viron que as outras parellas facían algo que eles non podían. As mamás pingüín podían pôr ovos. Elas e os papás pingüín facían quendas para darlle calor aos ovos, ata que rompían a casca e salían os pingüíns bebés. Roy e Silo non tiñan ningún ovo que chocar nin para darlle calor. Non tiñan un pitiño que alimentar, aloumiñar e querer. O seu niño era bonito, mais estaba baleiro. Un día Roy encontrou unha cousa que se parecía a que os outros pingüíns chocaban e trouxo para o seu niño. Só era unha pedra, mais Silo sentou sobre ela amodiño e ficou sentado. E seguiu sentado. Silo dormía cando tiña sono e cando despertaba ia nadar e era Roy quen sentaba día tras día. Silo e Roy chocaban a pedra, mais non aconteceu nada. Entón, o señor Gramatzai tivo unha idea. Encontrou o ovo abandonado que necesitaba ser coidado e puxo no niño de Roy e Silo. Roy e Silo xa sabían o que tiñan que facer. Moveron o ovo para o centro do niño e cada día xirábano para que estivese quentiño por todos os lados. Uns días era Roy quen chocaba o ovo mentre Silo ia por comida e outros días era Silo quen o chocaba. Chocaban o ovo pola mañán e pola noite. Chocaban o ovo a mediodía, na hora de nadar e na hora da cea. Chocaban o ovo a principios de mes e chocaban a finais de mes, todos os días que había no medio. Ata que un día escoitaron un ruido que viña do interior do ovo. Pío, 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 dicía. Roy e Silo responderon, escuac, escuac, pío, pío, respondeu o ovo. De súpeto, un buratiño apareceu na casca de ovo e entón... Crac! Do ovo saiu a súa cría. Tiña un plumaxe branca e crecha e un divertido peteiro negro. Agora Roy e Silo eran papás. Chamaremoslle tango, decidiu o señor Gramatzai, porque se necesitan dous para bailar un tango. Roy e Silo enseñaronlle a tango como chamar por eles cando tivese fame. Alimentábano dos seus peteiros e acochábano no niño cada noite. Tango foi a primeira pingüín de zoo que tivo dous pais. Cando Tango medrou o suficiente para deixar o niño, Roy e Silo levaron a nadar, como facían as familias de pingüíns. Todos os nenos que ían ao zoo podían ver a Tango e os seus dous pais xogando, na casa dos pingüín con outros pingüíns. «Moi ben, Roy, moi ben, Silo, benvida, Tango», berraban. Ao atardecer, os tres pingüíns volvían para o niño.
Alí acurrugábanse xuntos, e como as demais familias da casa de pingüíns, como todos os demais animales do zoo e como todas as familias da gran cidade que os rodeaba, botábanse a dormir. E colorín colorado, este conto está rematado. Nota dos autores. Todos os feitos desta historia son certos. Roy e Silo son dous pingüíns de barbicha. Teñen unha fina liña de plumas negras que lles pasa por baixo do peleteiro como se fose un colar. Despois de vivir un preto do outro no zoo de Central Park, descubríronse en 1998 e fixéronse parellas. Tango, a súa única cría, naceu dun ovo posto por outra parella, Betty e Porky. Esa parella incubaba a miúdo os seus propios ovos, mais nunca foron capaces de coidar máis de un á vez. No ano 2000, cando Betty puxo 2 ovos fértiles, Rob Ramsay, o cuidador do zoo, decidiu darlles a Roy e a Silo e a un dos ovos a oportunidade de converterse nunha familia. Se vas ao zoo de Central Park, podes ver a Tango e os seus amigos, incluindo Nipper, Squawk, Charlie, Wasabi e Peewee. Hai 42 pingüíns de barbicha no zoo de Central Park e sobre 10 millóns no mundo, mais só hai un Tango. Fin.